Alturas está todo moi comprimido ou aínda queda moito, isto vai dar moitas voltas? Non, si é certo que queda moito, pero non te podes despistar, porque ao final acabalo pagando. Sí que creo que nesta situación todos os partidos da casa temos que sacar puntos como mínimo ou vitoria. 3 vitorias seguidas na casa, saístes moi enchufados no partido, apretando arriba o Racing, recuperando moitos balóns, víamos antes a oportunidade de David Añón, este o gol que había o camiño da vitoria. Creo que, esa intensidade foi unha das chaves. Sí, estamos facendo moi bons partidos, penso que a solidez defensiva está nos dando moito tamén, máis que a intensidade ao final é o típico que se recurre, pero sí que é certo que estamos moito máis cerca, axustamos moito mellor as distancias, e penso que isto está nos dando que polo menos na casa sexamos capaces de facer dano arriba. 2-0, marcado por Álex González. Por certo, cambiastes, supoño que o coñecemento dos dous equipos cambiou un pouquiño o Racing e vos tamén cambiastes un pouco o vosso estilo de xogo. Sí, foi idea de Luís, obviamente, en función a que o Racing xogaba cun pivote, con Añón e con Jorge intentar facerlle dano ao seu costado, e salimos moi ben, a pesar de, como che digo, vir facendo moi boas xornadas con defensa de 4, cambiamos a defensa de 3, supémonos adaptar moi rápido, e creo que isto foi o que nos dou a vitoria de hoxe. O posible penalti sobre David Añón. Sí, en directo non parecía tanto, pero na repetición... Vimos que o Racing, evidentemente, foi unha primeira metade moi mala, isto provoca 3 trocos no descanso, pero que a volta ao descanso, fixadevos a xogada que dá orixe o 3-0. Unha acción brillantísima, culminada por Iván Martín. Realmente o Pontevedra xa tiña a vitoria no peto e Que distintas sensacións vos ofreceron os dous equipos hoxe no céspede. Percibiuse isto no céspede, David? Sí, está claro que os partidos da casa tamén esta sensación agrávase máis, non? No momento que o equipo local apreta, é capaz de xerar ocasións, de manterse sólido, todo isto, coa axuda da afición, vai facendo que o equipo rival se merme. Entonces, sí que é certo que houve momentos moi bons para nós, pero na segunda parte si chegamos a sufrir durante minutos que solventamos da mellor maneira. Pois aí estivo, oportunidades pro Racing, ben certo, esa ocasión de Joseba Beiti ao pau, e despois esta outra acción na que estaba por aí David Goldar moi pretiño, a ver se coincide co árbitro, coa diagnose do colexiado. Eu xa che digo que non, porque como non se corte o brazo, non quere darlle para nada ao balón. Ese penalti cometido por Nacho López e o paradón aquí non é de mérito de Joselu, é mérito total e absoluto de Edu. Que man pon aí, A parada é impresionante. E ao final chamounos a atención, aí temos a Ricardo que estaba sancionado, e chamounos a atención esta imaxe. Si aquí cando menos os aficionados deixaron acercar aos xogadores, non como os do Deportivo en Mendizorroza. E os xogadores deron explicacións á afección que está moi contrariada porque a situación agora mesmo do Racing clasificatoriamente é moi complicada. Nesa primeira parte parecía un equipo que se xogaba toda a vida e outro equipo que está un pouco expectante, non sabemos se por medo, se por que superaba un pouco o escenario a situación. Supemos traballar a salida de balón deles, que non estuveran cómodos en ningún momento, que o seu xogo ofensivo que non fluíra, e penso que foi máis mérito noso que de mérito do Racing neste caso.